A Insua dos Poetas acolleu este pasado sábado a 16ª edición da Festa da Palabra, un evento emblemático que celebra a riqueza da lingua galega e honra a figura literaria destacada de Xosé Luís Méndez Ferrín, premiado deste ano. Todos coincidiron en alabar o traballo feito nesta paraxe pola cultura galega. A Insua dos Poetas débese exclusivamente a Luís González Tosar e, por tanto, parabéns, porque eu non tuven a sorte de estar en anteriores edicións, pero sí seguín, como non pode ser de outro xeito, a evolución desta Insua, e non hai que e esta é unha obra túa, unha obra na que pides colaboración, pero unha obra na que tú tes un extraordinario protagonismo. Aquí está todo o teu facer e aquí sigues engrandecendo a cultura galega. Por lo tanto, eu creo que o gran homenaxeado, que o gran premiado debes ser tú, Luís. Destacar o que se logrou crear aquí. Un ecoespacio fundamental, un ecoespacio que exixe do compromiso de Diputación, de Xunta, de Concellos e de institucións, un ecoespacio que, sin a presenza de Luís e a perseverancia, levábamos hoxe 16 anos. Eu lembro o primeiro ano, cando viñemos aquí, a pouca fe que había no proxecto. E, bueno, teimando e teimando, temos este espazo que é increíble. Xente que ven de fora, de verdade, dá un paseo por aquí, perdes entre as esculturas e, dende logo, eu creo que este vai ser o Serralves portugués, chamo eu. Con tempo, pouco a pouco, pasiño a pasiño. Entón, bueno, o que hai que ter sorte é que Luís siga peleando, siga teimudo como siga chamando insistentemente, e nós, a partir desa insistencia, pois levar a cabo ese apoio que necesita Insua. Transmitir os parabéns no nome da Xunta de Galicia a todos os premiados no día de hoxe. En primeiro lugar, o premiado especial a Xosé Luís Méndez Ferrín, que non nos pode acompañar, acompañounos moitas veces aquí durante todos estes anos, e hoxe non pode estar, pero súmase a esa lista, a ese repertorio de persoas recoñecidas neste día, nesta Festa da Palabra, durante todos estes anos. E, como digo, quero, a través de Moncha, a través de Oriana, que está tamén por aí, que lle transmitades no nome da Xunta de Galicia o noso recoñecemento e o noso agradecemento polo seu traballo literario, o seu traballo cultural feito ao longo de todos estes anos. Este ano, dende o Carballiño, foron varios os premiados, ademais doutros moitos. Nas artes plásticas, Mercedes Gallego. Na música, Lucía Pérez. En acción social, a Federación de Autismo de Galicia. En emigración, Alberto López Barros. En cultura na comarca, a agrupación cultural Avantar, que celebra o seu 50 aniversario este ano. E en comunicación, este medio, Badal Novas. Hai 50 anos, en 1974, ano no que uns inquedos mozos crean a agrupación cultural Avantar. O mundo remexíase con aires de mudanza e liberdade, incluso nunha España onde o réxime franquista teimaba con dureza e represión medradas por manterse fiel a uns principios nos que xa só crían uns poucos e desnortados nostálxicos. Nese mesmo ano, a ditadura máis lonxeva da Europa do século XX, a do Estado Novo portugués, caía tras o golpe militar que todos coñecemos como a Revolución dos Carabeis, desaparecendo con ela o absolutismo fascista de parte da Península Ibérica. É neste contexto no que nacen a meirande parte das agrupacións culturais, tanto dentro como fora da Galiza. E é nese contexto no que nace tamén Avantar. Había unhas ansias enormes por saber, máis alá do que se transmitía no ensino ou na familia, por aprender a nosa historia, por aprender a nosa lingua, en definitiva, por recuperar a propia identidade. Mais tamén cumpría recuperar o tempo perdido, por retomar todo aquilo que 40 anos atrás comenzara a andaina coa xeración Nós, coas Irmandades da Fala, con aquel estatuto galego truncado polos golpistas do 36. Coido que o traballo deu froito e podo dicir con moito orgullo que Avantar hoxe ten unha boa e animosa tripulación que agás un naufraxio non desexado por ninguén continuará con bon rumbo nada menos 50 anos máis. Unha gran satisfacción, pois que a Fundación Insua dos Poetas, a través deste acto da Festa da Palabra,
se acordara de nós e nos concederan o premio á comunicación, non? Nada mellor que a palabra asociada con para dar novas, porque nós é o que facemos, precisamente, transmitir palabras ben a través dun medio como pode ser a televisión ou como pode ser un xornal digital. Palabras que reconfortan, intentamos sempre que sean palabras en positivo, que iso é o bo das cousas, pero sempre en positivo. O negativo xa aparece cando menos pensa, non? Entón, nós, como medio de comunicación, que temos unha traxectoria aínda realmente pequena, porque levamos só 4 anos, pois é un reconocemento ao traballo, é un estímulo para seguir aportando de unha forma humilde pois o posible para que as comarcas de Carballiño e Ribeiro pois teñan unha plataforma onde a sociedade, a través de organizacións, a través de asociacións culturais, pois poda transmitirlle ao resto o que pretende. Así que Alberto Fernández O acto rematou co desvelamento da escultura Espiral, unha peza orixinal do escultor Alberto Fernández, que simboliza a creatividade e a diversidade cultural do noso país. O acto rematou co himno galego con música tradicional. A Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia abriu o telón a unha semana chea de representacións. O pasado venres inaugurábase este evento cultural senlleiro que celebra os 40 anos da súa posta en marcha. Este acto foi a antesala a unha fin de semana con cheo completo de butacas, apostando por espectáculos arredor da danza, o circo e as artes híbridas. 40 anos despois, tamén é momento de pensarmos a xestión cultural dende os novos tempos, non soamente a arte. A MIT será símbolo e guieiro, estará para axudar, para colaborar, guieiro de cultura escénica con raíz, pero aberto ao mundo, como poderemos ver estes días. A cultura como dereito, a cultura como motor de igualdade, de dignidade, de progreso do noso territorio. Por moitos anos máis, unha MIT liberadora, unha MIT de 40.000 abrentes. Moitas grazas. Son 40 anos, 40 edicións da Mostra Internacional de Teatro, esa mostra que tivo os seus inicios nas mostras de Ribadavia iniciadas pola Agrupación Cultural Abrente Aló polo xa lonxano en 1973. Daquela semente inicial, agroma actualmente unha mostra internacional da que as administracións, o público e os medios de comunicación destacaron nos últimos anos o que a nivel técnico e artístico supón a MIT, no conxunto das artes de todo o Estado, que son tradición, posta en valor das artes escénicas e innovación constante. A verdade é que para min é un orgullo como alcalde pois hoxe poder ter esta posibilidade de abrir unha edición, dende logo, moi especial da Mostra Internacional de Teatro porque facemos 40 anos de historia. A MIT alcanza a súa madurez e eu creo que, nese sentido, pois o primeiro que quero facer é aproveitar esta intervención inicial para un agradecemento sincero a todas as institucións que, xunto co Concello de Ribadavia, pois aportan o seu grau de area para que a MIT ano tras ano sexa unha realidade e a MIT ano tras ano siga medrando na súa excelencia tanto de programación como de actividade, como de esforzo por parte do voluntariado e de todas as persoas que participan. Esta edición de 2024 conta con espectáculos galegos do resto do Estado e de diferentes países internacionais como Brasil, Argentina, Francia ou Chile. Un total de 21 espectáculos, 3 cursos de formación escénica, unha exposición e máis de 10 actividades paralelas que converten a Ribadavia nun concentrado foro escénico de 9 intensos días, de artistas de primeiro nivel e traballos de alta calidade. Con máis de 40 anos de historia, a MIT está quizáis nun dos seus mellores momentos, cunha conexión forte co público e unha defensa esencial do territorio. Este evento continúe en un evento esta tradición cultural continúe e seguramente na súa madurez este nun dos seus mellores momentos. A Deputación corresponde axudar en todos os ámbitos e tamén no ámbito cultural. Por eso, nós estamos orgullosos de colaborar, nós estamos orgullosos de que esta actuación, este evento, convirta a Ribadavia, sin dúbida, na capital
eu diría, non solamente provincial, que iso é fácil, galega, que tamén é relativamente fácil, senón nacional do teatro. Estaremos traballando da man do alcalde e da man de todo o equipo organizador para que todos os anos sexa un éxito, e eu remato con unha frase que ven un pouco na liña do que apuntaban os meus compañeiros hoxe aquí, que decía o gran Álvaro Cunqueiro, non? Cando falaba da nosa lingua e falaba da nosa cultura, pedía 1000 primaveras máis para a lingua e a cultura galega, e eu pido 1000 primaveras máis para a Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia. Que se levante o telón. Moitísimas gracias. O Club Náutico Castrelo de Miño foi o anfitrión da Copa Deputación de Windsurf. Nico Blanco logrou o campeonato da súa categoría na Fórmula Florete. O club local tamén contou con Enar Cibreiro, a única rapaza en Fórmula Foil, así como Hugo Azpilicueta, noveno en Tecno 293. Esta foi unha fin de semana con dobre xornada de competición que reflectiu o bo traballo que se está a facer dende o equipo do Club Náutico Castrelo de Miño, liderado por Simón Fernández. Esta foi a 10ª edición deste evento e contan con seguir sumando. Un total de 40 participantes procedentes de toda Galicia deronse cita neste embalse, xa un emblema para as competicións deportivas. Hemos disputado la Copa de Diputación de Windsurf, que a su vez ha sido campeón, o sea, confirma el campeonato gallego de la disciplina de Fórmula Foil, en el que ha sido ganador un regatista local, Nicolás Blanco. Por otra parte, hemos tenido otras categorías de diferentes modalidades, que dentro de la vela, en este caso Windsurf, lo llamamos clases. Ha sido clasificatoria para la clase Raceboard, clasificatoria para la clase Big Tecno, y hemos también tenido como novedad el Wing Foil, que contamos que se han estrenado en el embalse de Castrelo de Miño y esperamos que vuelvan. Esta es ya la 10ª edición de la regata de Castrelo de Miño y contamos que repitamos para el año. Los participantes, creo que hemos tenido alrededor de 40 participantes, o sea, que han venido desde toda la autonomía, o sea, de todo Galicia, desde el Club Náutico de Oza, Rodeira, Cangas, Catroventos en Ribeira y gente local del Club Náutico Castrelo de Miño. Por los regatistas y el ambiente, pues inigualable. Hemos tenido un fin de semana de viento, que es lo que necesitamos para el Windsurf, y creo que se marchan todos contentos, y en unos minutos tendremos la entrega de premios. O Festival de Habaneras acada este sábado a súa 30ª edición da man do Orfeón do Carballiño. O evento terá lugar dende as 8:30 da tarde no Auditorio Manuel María do Carballiño e contará coa participación da Coral Polifónica de Arbo, a Rondalla Alfaia de Cenge, o Coro Ars Cantorum de Guillade e o Orfeón do Carballiño. O homenaxeado deste ano será Serafín, un dos fundadores da Coral Carballiñesa. Os coros que son a Coral Polifónica de Arbo, a Rondalla, que se xa un clásico no noso Festival de Habaneras, e eles hasta veñen con moito gusto, que a Rondalla Alfaya de Cenge, o coro de Cantorum de Guillede, e cerramos o evento co Orfeón de Carballiño. Hai que tamén soliñar este ano, todos os anos temos un homenaxeado, normalmente é un músico. O ano pasado foi a Reza. Este ano é outro que foi da Coral, un dos fundadores da Coral, o Serafín, sempre estuvo na Coral hasta que fai un par de anos que o home, evidentemente, xa o tempo, os anos son bastantes, entonces non... Pero ali está, creo que é merecente, porque tamén tocou nunha orquesta, ou algo tuve aquí en Carballiño, por tanto, algo de músico tamén ten, así que, e sobre todo, porque deu a súa vida continuamente, tanto ele como a muller en paz estea, polo Orfeón e siga dando. Todo, en calquera momento que temos de festa, ali aparece o Serafín con nos. Por tanto, penso que unha das cousas que estamos obrigados tamén aqueles coralistas que dunha forma ou de outra gastaron moito das súas enerxías no Orfeón de Carballiño. Dende o Concello do Carballiño destacan o traballo que hai detrás deste evento, que medra ano tras ano e que pon a súa nota tamén con guiño á emigración.
Animan a todos a acudir e desfrutar da súa música. O Festival de Habaneras, a verdad que por suerte, pois cada vez vai medrando se cabe, son 30 anos xa de festival, podendo viaxar a través da historia da música tamén, pero sobre todo penso que dunha boa selección de agrupacións que participan neste Festival de Habaneras, que é mellor co Carballiño, con esa poboación, con esa emigración e esa inmigración que temos tamén, pois para poder disfrutar pois dun festival destas características. Por parte do Concello, felicitar o Coro do Orfeón, porque detrás disto hai moitísimo traballo, todo parece moi simple ata que te podes organizar, e isto dende hai moito tempo pois que xa están traballando nel. Felicitar a Mari Carmen González, porque sempre nos trae pois tamén uns carteles moi bonitos e feitos na casa, aquí no Carballiño, que para nós tamén pois eu penso que lle dá un realce se cabe ao evento, e dende logo pois tanto o director Cristian Casas como o presidente da Coral do Orfeón, a Rogelio, pois tamén profesor, e tamén unha persona coñecida, pois pola nosa parte dentro do Concello vamos a sempre a nosa disposición a seguir colaborando co Festival de Habaneras, a animar a xente a que participe, a que veña e disfrute da música, porque aparte sempre hai moitísimas sorpresas, e aparte tamén penso, pois tamén para acompañar este ano homenaxeado, que falará Rogelio Dil, pois tamén que é unha persona moi querida na vila. O Concello do Carballiño traballa na elaboración dunhas bases para a concesión de axudas destinadas á volta ao cole neste mes de setembro. Así destinarán unha partida de 40.000 euros para axudar as familias con máis dificultades. Serán concedidas segundo o indicador público da renda, o que significa que obterán maior contía as familias con ingresos máis baixos. Poderán destinarse á compra de material escolar, libros de texto ou renovación textil de uniformes ou roupa para a volta ás aulas. Dende a área de Educación do Concello anuncian que se farán públicas as bases nas próximas semanas e que neste mesmo departamento ofrecerán toda a información e axuda para a súa solicitude. Vamos a sacar unha axuda de 40.000 euros para as rentas máis baixas, según o IPREN, saldrán as bases en breve, tanto para material escolar, como pois zapatillas deportivas, chándals, uniformes, bueno, pois o que faga falta. A xente ten que solicitala, e dende o Concello, dende a área de Educación, que é a miña, estaremos encantados de explicarlle como teñen que facer, non van ter ningún problema. Simplemente, bueno, pois en canto saian as bases, poñémonos a elo, e que se poidan beneficiar pois o máis número de nenos posibles. Son nenos escolarizados no Carballiño, en calquer cole do Carballiño. Vai ser en base á renda, sí, vai ser en base á renda. En canto saian as bases, aí vai especificado o IPREN para que cada familia, pois, máis ou menos, poida saber se pode optar a ela ou non. Nos últimos días, ambos grupos mantiveron numerosas reunións para ver as posibles medidas a tomar debido ás consecuencias derivadas da aprobación da ordenanza fiscal que regula as matrículas do Conservatorio. A ordenanza foi aprobada polos grupos da oposición para este ano, polo que neste momento é a que está vixente. A súa suspensión podería crear un problema xurídico e administrativo, ou entrar despois do prazo de matriculación, polo que finalmente se optou por crear un grupo de traballo que afronte a súa modificación dentro da lei, pois a norma contaba con numerosos informes en contra. A nova ordenanza regulará a matrícula para o vindeiro curso. Si vostedes asumiran o compromiso, o Partido Popular e o Partido Socialista, de que o SAF o asumiran as dúas administracións que son competentes, que son o Estado e a Xunta de Galiza, e o Conservatorio Municipal, que non houvese un agravio comparativo cos rapaces económico, en calidade educativa. Ademais, o Concello do Carballiño dispoñía inmediatamente de máis d'1 millón de euros. Amigo, pero non se atreven a poñelo no papel. E por qué? Iso falamos, aquí todos estamos de acordo en que a Xunta debería cubrir a rede de conservatorios. De feito, onte tuvemos unha reunión cos pais que foi bastante satisfactoria do conservatorio, entre o que tratamos eses temas, e non estamos de acordo que somos conscientes de que sería unha dificultade moi grande que a Xunta asuma personal do conservatorio na súa plantilla, pero sí que é a primeira medida de presión para que aumente ou polo menos haxa unha financiación xusta que dé lugar a cubrir o servicio. Pois eso é no que está traballando o novo grupo de goberno, fíxese, que cando na próxima modificación que se faga, que nós vamos a traballar en ela, que xa anunciamos ahora xunto cos pais,
Xa acordamos tamén que se lle levará a Consello Escolar que por onde ten que ser para que ninguén se leve unha sorpresa. Porque o que non pode ser é que aquí, como vostede quere, que as subvencións tamén de cultura ou de deportes, é facer as costas dos colectivos, como vostede fixo no conservatorio. E xa lle digo, fomos totalmente leales, vimos traballando cun diálogo en silencio en varias reunións para non ter que publicitar un problema nin botar leña sobre o conservatorio que sin algo coincidían os pais, saben que? Na calidade que ten este conservatorio. Así que fíxese, en contra do que vostedes falan de que todo é un desastre, de que todo é negativo, pois mire, aí leva outra sorpresa. A parroquia de Garabás, no concello de Maside, celebrou onte a súa tradicional festa do chuletón, que xa leva 24 anos ao lombo, dende que un grupo de veciños a puxeron en marcha. Non era raro, xa que nesta zona era tradicional o sector da compra e venda de gando, de aí a súa orixe. A organización este ano pues, somos alrededor de 30 personas, aquí todas da zona da parroquia. E, bueno, son os que máis ou menos estamos ao fronte do que é a festa esta gastronómica do chuletón de Garabás, non? E, bueno, somos ano tras ano, pois, oye, durante un mes e pico que levamos organizando con unhas cousas e con outras, e somos que estamos aí aportando que isto non decaiga e que vaya cada vez a máis, non? Pois este ano temos máis que o ano pasado, estamos alrededor de 900 tickets vendidos. E, bueno, ano tras ano, pois, a festa vai se incrementando, vai subindo, e a xente que vai un ano, pois, está repetindo continuamente, non? Estamos alrededor, tiñamos unha cota de sobre 1.100 chuletóns reservados, encargados, o sea, para que a xente podera disfrutar deles, e, bueno, vamos a andar sobre aí, isto está, a xente ainda está chegando, ainda, bueno, ainda temprano, a xente cada vez ven máis tarde comer, e, bueno, contamos que aí andamos. Os chuletóns este ano, pois, a verdad que a calidad creo que é bastante boa, e, bueno, a xente pues, está encantada con eles, non? Un total de 900 persoas de toda a comarca e de outros lugares da provincia achegáronse para desfrutar dun menú a base de chuletón de 650 gramos, patacas, pementos, pan e viño. Todo un récord de participación e de organización para as 30 persoas que preparan todo para que esta festa sexa un éxito. A organización tiña unha gran carpa no campo da festa onde se colocaban as mesas e se servía o menú, aproveitando ademais que facía sombra para o día que acompañaba con bastante calor. No me acuerdo de los años que llevo viniendo, ya desde que se hizo la fiesta ya no me acuerdo de los años que llevo viniendo, pero desde luego que la fiesta está fenomenal y el chuletón este año estaba pero exquisito. ¿Por qué viene? Porque me gusta papar el chuletón y me gusta la armonía y todo. A organización perfecta, leva moitos anos xa organizando este evento e cada día van incluso menguando unhos porque se fan maiores, pero outros, sin embargo, ven unha xeneración nova a cual están suplindo a toda esta xente que se está jubilando. Pensamos que incluso ahora vai continuar moitos anos máis porque empezaron sendo 200 e ahora xa estamos en 1100, unha cousa así. La tercera y era la de la definitiva. Las otras dos no me gustaron mucho porque estaba un poco dura y seca y fina la carne. Esta estupenda. Como esta no hay ninguna. Vuelvo. Eso lo hacen muy bien siempre. Sí. Se esfuerzan mucho y además los he ido a felicitar a los cocineros, que siempre gusta un poco, ¿no? Papá nació en Carreira de Garabás, estuvo mucho tiempo en Argentina, nos vinimos a España otra vez y cada vez que podemos venir al chuletón y a la fiesta en San Pantaleón venimos siempre porque nos encanta. ¿A vos también te gusta? Bueno, yo es la primera vez que voy a probar, así que se ve muy exquisito esto y la verdad que estoy contenta de estar acá en Carreira de Garabás. La verdad que sí, hay chuletones más grandes que en Argentina, ¿eh? La verdad que se pasan de ricos. Este viño cristalino, criado na cepa torta, a uns priva o sentido, e outro non certa da porta. É salto de corzo, é pincho de lebre, e o fillo do noso pai é o que bebe. Arriba!
Para os nenos e mozos que participan no campamento de verán do Concello de Avión, hoxe foi unha mañá diferente, pero tamén moi divertida. Os membros de Protección Civil e o Grupo de Emerxencias Supramunicipal quixeron amosarlles cal é o funcionamento do servizo de emerxencias, tanto con vehículos como con charlas prácticas de primeiros auxilios. Repartidos en grupos, puideron ver o material dos bombeiros e o seu equipamento. Unha Zodiac dentro do embalse de Alvarellos para os maiores e unha Poza para os máis pequenos. Traxes contra velutinas e unha diana para practicar con pistola de paintball. Pois esta mañá, en principio, é o primer ano que se vai facer isto. Imos levar os rapaces, os máis pequenos, imos dar unha volta na Zodia aquí nun puzo que temos aquí ao lado, os maiores imos levar ao embalse, e a maiores, pois, imos enseñar os vehículos todos, todo o que engloba a Protección Civil, é o que facemos normalmente aquí a diario. Puxémoslo en marcha, bueno, isto foi a través da organizadora do campamento, que nos lo solicitou. E, bueno, isto é, pois, máis nada para que os rapaces o pasen ben, vivan unha nova experiencia, e que esperemos que o disfruten, que nós tamén o imos disfrutar, e que, para no que quieran repetilo. Esa é a gran finalidade que ten. Esta é a primeira vez que dende a agrupación e o campamento realizan unha actividade en conxunto. A finalidade de ambas partes é traballar na sensibilización dos máis pequenos, ao mesmo tempo que poden pasar un día diferente. Iniciativas desta sensibilización, como esta, xa se puxeron en marcha con outras empresas, como foi o caso de Coembes, para traballar sobre o medio ambiente, e seguirán dende o campamento apostando por estas actividades. Bueno, pues fue una inquietud que teníamos con mis compañeros de Protección Civil y pues desde Concello, lo de sensibilizar, sobre todo los más pequeños, ¿no? Las más pequeñas, en el tema de alertar, de utilizar el 112, y de esa manera pues tenemos muchos visitantes, ¿no? de otras partes del mundo, de México en concreto, Venezuela, bueno, de muchos más países, y es importante que sepan, en caso pues de algún accidente, de una emergencia, saber el número al que marcar. Y siempre nuestro objetivo para todo tipo de sensibilización, cara a igualdad, cara a protección, en este caso de Protección Civil, es importante desde pequeñitos aprendernos las pautas y las normas de alertar, ¿no? En todo tipo de situaciones. Sí, esto es solo empezar y vemos que fue todo un éxito, los peques están pues flipando ahora sí. Y pues a la vez están aprendiendo, están sobre todo sabiendo cómo alertar en caso de emergencia, que es lo primordial, la sensibilización. Y después, claro que sí, hemos trabajado también con consumo, con Ecoembes, con varias empresas que tienen que ver pues con el cuidado del medio ambiente y de sensibilizar en las cosas pues que verdaderamente pues, nos hacen falta. Y pues bueno, ya dentro del campamento también sensibilizamos cara a igualdad, ¿no? Entonces, pues yo invito a todas estas empresas que quieran sensibilizar desde la infancia a todos nuestros pequeños, nuestras pequeñas, que pues nuestro campamento tiene las puertas abiertas.